A Xunta de Galicia acometerá novos traballos de mellora no Instituto Torrente Ballester. Trátase da separación das augas pluviais e fecais co fin de evitar verteduras á rede de sumidoiros municipal. O fin destes traballos é o de mellorar o sistema de augas residuais do Instituto e tamén o de mellorar a zona de acceso ao centro, que será asfaltada. Esta é unha obra que entra dentro das últimas que acaba de adxudicar a Xefatura Territorial de 2 millóns de euros, é dicir, estamos a falar de 1 millón de euros na provincia en primaria e 1 millón de euros en secundaria que se acaba de adxudicar, e tamén están a traballar en próximas adxudicacións que se van a ir acometendo próximamente, nas próximas semanas. Están traballando proxectos e eu quero aproveitar para agradecer tanto ao director, pero tamén ao inspector, pero tamén ao equipo directivo do centro e sobre todo a todos os traballadores, digamos, os que están no equipo da Xefatura Territorial, porque con poucos medios, porque temos algunha xente de baixa, algunha xente que se xubilou, pero están traballando arreo para poder acometer todas as inversións que se van a acometer agora nos próximos meses. Estes traballos acometeránse nos meses do verán co fin de afectar o menos posible o desenvolvemento do curso escolar. Unhas obras que contarán cun investimento de 28.000 euros e que se desenvolverán nun período comprendido entre os 20 e os 25 días. Dende o Instituto agradeceron que dende a Xunta de Galicia acometan estas obras. Teño que destacar sobre todo o feito de que cando se notificou a Xefatura Territorial a necesidade de obras no centro, a colaboración foi máxima, atendéusenos con bastante celeridade e, sobre todo, o máis importante para nós é que se adxudicaran estas obras, sobre todo que se leven a cabo fora dos períodos lectivos, nos meses de verán, para que non afecten as actividades docentes do centro. Con estas obras, a Xunta de Galicia continúa así cun plan integral de mellora e renovación en distintos centros educativos da provincia de Pontevedra. Máis de 2 millóns de euros foron adxudicados nos últimos días para a posta en marcha de diversos proxectos en centros de primaria e secundaria. Segundo especificou Pérez Ares, o xefe territorial de Educación, os proxectos de eficiencia enerxética nos centros educativos serán claves para o Goberno galego nesta lexislatura.